Sí? Ahora, sí. Bueno, pois, benvidos e benvidas a este pleno extraordinario para a elección do novo alcalde de Carballo. O primeiro punto da orde do día sería a toma de posesión de Daniel Barreiro Quintáns. O día 8 de 10 de 2025, con rexistro de entrada número 2025-5553, recibiuse no Concello a credencial que expediu a Xunta Electoral Central o día 7 de 10 de 2025, relativa a Daniel Barreiro Quintáns, por estar incluído na lista de candidatos que presentou o Bloque Nacionalista Galego ás eleccións locais do 28 de 5 de 2023, en sustitución por renuncia de Vencio Ferrero Rodríguez e renuncia anticipada de Begoña Moscoso Varela. O candidato presentou as declaracións de bens e intereses o día 8 de 10 de 2025. Invito, pois, ao señor Daniel Barreiro Quintáns a que efectúe o seu xuramento ou promesa do seu cargo segundo a fórmula prevista no Real Decreto 707 de 1979 de 5 de abril, reguladora da fórmula para a toma de posesión de cargos ou funcións públicas. Como segundo punto da orde do día deste pleno extraordinario, temos a elección da alcaldía e a toma de posesión do novo alcalde. De seguido, procede a elección do cargo vacante da alcaldía por renuncia voluntaria do anterior titular, don Vencio Ferrero Rodríguez. En este momento vai dar paso á secretaria, dona Marina Núñez, a lectura dos artigos da LOREG. Bo día a todos e a todas. O artigo... Escoitas. Poquito. Agora, sí. Bo día a todos e todas. O artigo 198 da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño de réxime electoral xeral determina que, nos supostos distintos aos previstos nos artigos 197, relativo á moción de censura, e 197 bis, relativo á moción de confianza, a vacante na alcaldía resólvese conforme o previsto no artigo 196, se ben considera para estes efectos que encabeza a lista en que figuraba o alcalde o seguinte da mesma, a non ser que renuncie á candidatura. Pola súa banda, o artigo 196A da mesma lei electoral contempla que poden ser candidatos e candidatas á alcaldía todos os concelleiros e concelleiras que encabecen as súas correspondentes listas. O mesmo artigo, no seu apartado B, determina que se algún dos candidatos ou candidatas obtén a maioría absoluta dos votos dos concelleiros e concelleiras é proclamado electo. Despois da lectura destes
Sí? Despois da lectura dos artigos da Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral, doulles a palabra aos distintos portavoces dos grupos representados neste pleno para que fagan a proposta do seu candidato ou candidata ou fagan a intervención que así consideren. Mari Carme Vila, portavoz do Partido Socialista, por favor. Bueno, logo destes problemas tecnolóxicos que xa estamos habituados, progresaremos adecuadamente. O grupo do PSDG-PSOE propón como candidata a María Carmen Vilablanco. En todo caso, non podo decir de todos os xeitos, non podía ser de outra maneira, ademais, desexamos o mellor das sortes á persoa que sexa elexida en este salón de plenos hoxe, porque o que vai a ser ben para esa persoa tamén entendemos que será ben para Carballo, para todos os carballeses e carballesas. Moitas gracias. Don Rubén Lorenzo, portavoz do Partido Popular. Hola, agora. Ben, non era por suspense, pero é que... Bueno, nos simplemente manifestar que conforme a lei correspondente neste caso, nos presentaremos a quen encabezou a lista, en este caso o portavoz, na miña persoa, Rubén Lorenzo, como candidato. Bueno, creo que de momento non procede nin dar parabéns, nin tal, porque hai que manter un pouco as formas, simplemente manifestar os nosos parabéns a Daniel Barreiro, recén nomeado concelleiro, e acertos e sorte para esta nova etapa. E sin máis, pois, reiterar que somos, o sea, que mantemos a cabeza de lista que se presentou nas eleccións do ano 2023, Rubén Lorenzo, como candidato. Gracias. Don Xosé Regueira, portavoz do BNG. Bueno, moi bo día. Nos antes de vamos a presentar candidato, evidentemente, vai a ser José Daniel Pérez López, pero antes queremos lle dar a benvida a outro Daniel, a Daniel Barreiro á corporación, dous Danieles para sustituir un único Evencio. Bueno, esas son as cousas da historia, non? En todo caso, o dos micrófonos non é un presaxio do que vai a vir por diante, que o BNG pecha un capítulo, vai a abrir outro, pero vai a abrir un capítulo de ilusión, de optimismo e tamén confianza no noso candidato. Eu creo que non todos os días, non sempre se pode celebrar nun concello a sustitución dun alcalde por vontade propia 22 anos despois, en Carballo estamos facendo, e darlle a benvida tamén a un novo alcalde que non vai a ser o mesmo de antes, nin o pretende ser, pero que vai a manter a ilusión, o optimismo, e sobre todo un modelo que fixo deste concello e que quere seguir facendo un bon lugar para vivir.
Eu estaba pensando que, afortunadamente, quen pensou no piano non pensou no piano o sábado pasado, porque senón isto sería xa un acabouse, un val de lágrimas. En todo caso, eu a quen non viu a película recomendo ya Amanece que non es pouco, de José Luis Cuerda, e a quen a viu eu a frase, non? Alcalde, todos somos contingentes, pero tú eres necesario. Por lo tanto, tena sempre en conta moita sorte, podes contar con todo este grupo, que sempre vai a estar ao teu carón, e como eu espero que non este trucada a votación, como vas a sair elegido alcalde, eso, que teñas moita sorte, sobre todo, que contes coa confianza de todas e todas nós. Os candidatos son José Daniel Pérez López polo BNG, Rubén Lorenzo Gómez polo Partido Popular e María del Carmen Vila Blanco polo PSDG-PSOE. De seguido, debe elexirse o sistema de votación. O sistema de adopción de acordos na corporación é o ordinario, a man alzada, tal e como dispón o artigo 46.2d da Lei de Réxime Local e o artigo 40 do Regulamento de Organización Municipal. Se ben, vaise proceder a votar para que a utilización da votación secreta. En ese sentido, nos defendemos que, por ser máis formal e protocolario e tamén porque é tradición neste Concello, defendemos a votación en urna. Encima da mesa de cada posto están os 3 nomes e os sobres. Votos a favor de que sexa en urna? Entendo que por unanimidade. Pois damos paso, pois, á votación. Imos a chamar aos candidatos por orde de lista. Polo PSDG-PSOE, María Carmen Vila Blanco. Valentín Costa Trillo. Rubén Lorenzo Gómez. María Beatriz Neira Varela. Isidro Varela Bardanca. María Isabel Cotelo Recarey. Sheila Cotelo Lado. María Belén Lendoiros Morís. Xosé Regueira Varela. María de los Ángeles Pacoret Rodríguez. José Daniel Pérez López. Maruxa Suárez Cotelo.
Juan Manuel Seoane Collazo. María del Carmen Ures García. Iván Andrade Tasende. Luis María Lamas Álvarez. María Mar Eiris Villar. Miguel Ángel Vales Mayo. Ramón Varela Rodríguez. E Daniel Barreiro Quintáns. Damos paso ao reconto.
O candidato que obtuvo a maioría absoluta do número de votos foi Daniel Pérez López, con 13 votos, e, por tanto, de acordo co artigo 18 do Real Decreto Legislativo 781/1986 do 18 de abril e artigo 40.2 do ROF, invito a José Daniel Pérez López a que proceda a xurar ou prometer o cargo de alcalde coa fórmula prevista no Real Decreto 707/1979 do 5 de abril, regulador da fórmula para a toma de posesión de cargos ou funcións públicas. Unha vez que tomou posesión, entregar o bastón de mando para que ocupe desde este momento a presidencia deste pleno. Bo día, veciñas e veciños de Carballo, familia, amizades, compañeros e compañeiras desta corporación municipal. Crédeme se vos digo que dirixirme hoxe a vos é unha honra e un momento de tremenda emoción para min. Dicía Evencio, o sábado pasado, que o discurso máis difícil que tivo que escribir nunca foi o da súa renuncia á alcaldía. Non sei cantos discursos virán nos próximos anos, pero estou seguro de que ningún será tan importante como este. Pola responsabilidade que implica o cargo que hoxe asumo, polo compromiso que adquiro con todas e con todos vós, e por recoller o legado que deixa Evencio Ferrero, despois de dedicar 46 anos da súa vida a mellorar a vida dos veciños e das veciñas de Carballo, e de 22 anos ao fronte do goberno municipal do Bloque Nacionalista Galego. Con Evencio aprendí moitas cousas. Aprendín a resistir, a caer, a levantarme e seguir adiante. A non renderme nunca. E tamén algo que me marcou fondamente, que na política os feitos deben acompañar sempre as palabras para que estas teñan realmente valor. Que hai que mirar sempre os ollos das persoas xa o traía sabido da casa. Pero observando a Evencio, acubillei no meu ideario persoal unha máxima. Para ser un bo político é imprescindible ser unha boa persoa. Unha persoa que se dedica á política poderá ter éxito, ascender e desempeñar cargos de gran relevancia. Pero se non é unha boa persoa, para min nunca será un bo político. Seguindo ese exemplo, chego a esta sala.
Nese sentido, amigas e amigos, deixádeme remarcar que isto non é un cambio, é un relevo para continuar o gran traballo desenvolvido nestes anos. Un traballo que contou con un gran capitán, mas que foi, sen dúbida, coral, un traballo en equipo. Por iso, permitídeme que exprese o meu agradecemento a Evencio como referente persoal e político, pola súa xenerosidade, dedicación absoluta e compromiso. Mais tamén debo expresar a miña gratitude a todas e cada unha das persoas que aportaron e apostaron por este proxecto político ao longo dos anos, especialmente a Belén, a Xosé, a Luís, a Maruxa, a Iván, a Juan, a Miguel, a Maica, a Mar, a Ramón, a Ángeles e, por suposto, a Daniel. Compañeras e compañeiros do Goberno municipal, que unha vez máis depositan a súa confianza en min, en esta ocasión para representarvos a todas e a todos vós como alcalde de Carballo. Moitas grazas de corazón. Somos e seremos un goberno eficaz cun único propósito, velar e defender os intereses das veciñas e dos veciños do noso concello. E como non podía ser de outro xeito, non quero esquecer neste agradecemento a toda a veciñanza que deposita a súa confianza na candidatura do Bloque Nacionalista Galego, porque teño moi claro que sen eles, sen elas, sen vós, non serían posibles estes 22 anos de goberno absolutamente transformador. Seguir facendo de Carballo un bo lugar para vivir será tamén a máxima prioridade para o meu goberno. Conto con vós, coas persoas que nos destes a vosa confianza elixindo a papeleta do BNG, mas tamén cos que non o fixestes, porque este é un proxecto común, un proxecto de pobo, un proxecto integral para as 18 parroquias e os máis de 300 lugares que conforman o noso concello. Seguiremos camiñando cara ao Carballo do futuro, ese Carballo 2030 que aborda os desafíos de desenvolvemento sostible a través da Axenda Urbana, esa estrategia global que nos permitiu conseguir 6,5 millóns de fondos europeos e DIL para acometer proxectos tan importantes e tan necesarios como o edificio das entidades sociais, o novo auditorio ou a reforma da Praza do Concello. Continuaremos co empeño de dotar as nosas parroquias e lugares de servizos que contribúan a fixar poboación e dinamizar o rural, que as redes de auga e saneamento que xa chegan a máis do 90% da poboación se estendan ao 100%, que a rede dos centros sociais sexa cada vez máis un exemplo de actividade e dun rural vivo, que os consellos parroquiais continúen sendo unha canle de participación sempre aberta e cada vez máis decisiva na xestión municipal. Avanzaremos no proxecto transformador de Carballo tamén no ámbito urbano, cunha estrategia de humanización que xa nos caracteriza e que prioriza a seguridade, o benestar social e a calidade de vida. Un proxecto que siga derrubando muros, tanto físicos como mentais, que confía no potencial turístico e económico do noso concello e que nos sitúa á vanguarda con proxectos únicos. Un proxecto transformador, que tamén é evidente en eidos como a cultura e o deporte, nos que Carballo é unha referencia a nivel galego. Algo impensable e imposible sen un ecosistema asociativo forte e dinámico, que é un dos nosos sinais de identidade e que por iso, dende o Goberno, se escoita, se acompaña e se potencia. Un proxecto pensado por e para as persoas, para as de aquí e as de acolá, para a infancia e os maiores, para as que teñen traballo e as que non, para as que emprenden, para as que crean, para as que coidan e, sobre todo, para as que necesitan ser coidadas. Un proxecto para os máis de 32.000 habitantes carballeses e carballesas que somos hoxe e para os que poidamos ser mañá. A transformación é innegable por obvia. O Carballo que somos é, polo tanto, unha obra común e colectiva e aí radica o secreto. Dese sentimento de pertenza e traballo colectivo na transformación do noso concello nace o orgullo de ser de Carballo. E eu, dende logo, síntome moi orgulloso do meu concello. Mas esta transformación debe continuar, queda moito por facer. Por iso, nesta primeira intervención, como alcalde de Carballo, quero facer un trato con vós e con toda a veciñanza. Comprométome a impulsar unha acción de goberno que siga a desenvolver o proxecto transformador iniciado polo Bloque Nacionalista Galego con Evencio no ano 2003. Carballo é un concello cun inmenso potencial e para seguir avanzando somos necesarios todos e todas.
Por iso agardo tamén contar coa colaboración da oposición na corporación municipal. Tede moi claro que sempre me toparedes ali donde se poñan por diante os intereses dos veciños e das veciñas de Carballo. Fíxeno durante case 6 anos no Parlamento da Galiza e seguireno a facer agora desde o Concello. Precisamos de todos e de todas, porque a pesar de que todo o que ha dado nestes anos e do que falta por facer, hai proxectos que son vitais para que Carballo siga a medrar, que son competencia autonómica. A Xunta debe cumplir coa veciñanza, que en todo caso é exemplar, e confío en que así o fará. Falo, por suposto, do polígono de Bertoa, da ampliación do centro de saúde, da circunvalación, da mellora do transporte público, todos eles obxectivos estratéxicos que poderán contar coa lealdade institucional que sempre caracterizou os gobernos do BNG e que seguirá sendo unha máxima co meu goberno. Queda, polo tanto, moito por facer. Reforzar e mellorar os servizos e as políticas públicas de igualdade e de carácter social, apostando pola inclusión e a economía social. Reforzar e mellorar a promoción económica ou reforzar e mellorar o turismo. Todas estas que fixeron de Carballo unha vila dinámica, atractiva e amable para as persoas debe seguir estando no horizonte político. En definitiva, veciños e veciñas, amigos e amigas, desde o Goberno local comprométome a practicar unha política de man tendida, baseada na honestidade, na lealdade, o diálogo e a participación social. Só escoitando a xente se acerta. Seino porque tiven o mellor mestre. Amigos, amigas, temos todo un futuro por gañar. Viva Carballo!
darlle os parabéns e as grazas a Leo por esa interpretación tan magistral e tan delicada. E invitar agora, se o teñen a ben, aos novos membros da corporación recentemente, agora mesmo constituída, se que facemos unha foto de familia aquí mesmo. Gracias. E gracias a todos por vir.